Dolo Salés decidiu poñer o seu oficio ao servizo da sociedade. O seu bo facer como costureira, unido ao seu talante solidario, motivarona a poñerse a coser mascarillas caseiras desinteresadamente. Abonda con escoitar a falar un rato para facerse idea da súa dedicación e, sobre todo, do entusiasmo que desprende por poder contribuir a minimizar os efectos desta grave crise. En tan só 3 días xa leva elaboradas máis dun 100 de mascarillas. As primeiras foron para o servizo de ambulancias, que realizaba un chamamento a través das redes sociais. Foi o que motivou a Dolo a poñerse mansa á obra. A raíz dai, pois, nada, empecé a facer, e ora este chico díxome que xa tiña bastantes, ten 90, e que de momento non quería máis, o que de momento que nas necesitaba. Ora pidiume unha cuidadora da Residencia de Artes unhas poucas, estou facéndolle 36 para elas. Coa inestimable axuda da súa nai e do seu home, Dolo seguirá a confeccionar mascarillas mentres non remita a pandemia, unha pandemia que, a pesar das súas graves consecuencias, está a sacar a cara máis xenerosa da xente. A tienda onde eu collo todo, que é o taller da avoa, onde eu collo sempre o que traballo, a goma e todo eso. E ela regaloume a goma, regaloume uns retales para poder traballar, e despois veciñas, xente que non coñezo, que me chamou para doarme cousas, xente que puxo o seu ajuar nas miñas mans, pero moitísima xente. O sea, é increíble. Sei que hai xente que é moi egoísta, que hai, pero hai tanta xente tan xenerosa que é increíble, tanta xenerosidade en Ribeira. Aqueles que precisen dunha mascarilla para acudir a unha cita médica ou ben para sair a facer a compra, só teñen que poñerse en contacto con Dolo a través do Facebook. Ela buscará a maneira de facerlle chegar. Que sei que hai moita xente, que xa fixen algunha, que ten que ir ao hospital, a Santiago ou aquí en Ribeira, e lle piden que leve mascarilla. E a xente non consigue atopar as mascarillas. Entón, a algunha xente, eu dinllas pola ventana, lle boto, que dan un de vir por aquí, se pasan a pasear o can ou así, botolle unha bolsa cas mascarillas, para xente que as precisa para ir ao hospital. Entón, a hora da que termine as que teño máis ou menos que me pediron, vou a seguir facéndoas, porque a xente me doou moitísima tela, non a este ritmo, porque estou traballando 12-14 horas e o corpo xa se resinte, vou a baixar un pouco o ritmo, vou seguir facéndoas, para que alguén que necesite, anónimos, calquera que me diga, podesme pasar 3 que necesito, bátollas, que podesme, pola ventana, botollas e listo.